O río Nilo, a base da vida exipcia. Hoxe ímonos a chegar cara 5000 anos atrás, ao tempo do Antigo Exipto. A civilización comezou coa unificación de varias cidades arredor do 3150 a.C. Rematou no 31 a.C., cando o Imperio Romano conquistou o Exipto Ptolemaico, que desapareceu como Estado. Polo que respecto á sociedade exipcia, estaba dividida en castas ou niveis sociais. No máis alto encontrábase o faraón e familia real, debaixo os nobres, funcionarios e os escribas, seguidos dos campesiños comerciantes e os artesáns, e no último chanzo os escravos. Dice que a dieta exipcia era variada e coa suficiente chega de nutrientes. A base de dita dieta eran os derivados de cereais, pan, tortas e unha espesa cervexa que caducaba con facilidade a causa da calor. Xunto a eles consumíanse moito tipo de verduras, como cabazas, cebolas, leitugas e legumes. Completaban a súa alimentación con carne e peixe. No que se refire a obtención de alimentos, conseguíamos mediante a caza, a pesca, a gandería e a agricultura. Para cazar, utilizaban arcos e frechas por armas e a suda de batedores e cans para levantar as presas. Cos mesmos instrumentos practicábase a pesca, na que se empregaban redes, nasas e anzois. Se nos centramos na agricultura, en Exipto, a choiva era un fenómeno excepcional. Cada ano, a causa do deseo das montañas onde nace o río Nilo, producíase o aumento do caudal, e con esta inundación anual, as terras enchíanse de limo, que era unha especie de abono que lle aportaba nutrientes ás terras, que por tanto quedaban fertilizadas e eran realmente productivas. Por isto, os exipcios estaban pendentes deste aumento do río, porque o nivel das augas marcaba a diferencia entre abundancia e afame, e dedicaban moitas horas a domesticar o río, construindo diques para reter as augas e canles para conducir ata terras anusadas. Cómpre engadir que facían dúas comidas ao día, un almorzo que constaba de pan e cebolas doces e unha comida principal que realizaban a media tarde. Os artesáns e funcionarios tiñan un poder adquisitivo máis alto e podían engadir a dieta base o consumo de ovella, cabra, porco e galiña. Por outro lado, o almacenamento de alimentos consistía no salgado e secado, mentre que outros elementos que puderan utilizar son a graxa, o mel e a cervexa, así como o escabeche. Metíanos posteriormente en recipientes de cerámica e grandes hilos para ter reservas cando a inundación do Nilo era escasa. En canto ás celebracións, unha das súas festas realizábase no período de Semú, tempo de recolección, celebrana na honra de Enucis, deusa das colleitas. As terras considerábanse propiedade do faraón, eran traballadas polos campesinos, que utilizaban unha tecnoloxía sinxela. Unha vez que se evaporaba a auga dos campos inundados, preparaban a terra, sementaban e despois dun tempo facían a colleita do gran e outros produtos. Todas estas actividades eran supervisadas polos funcionarios reais. En conclusión, a organización social do Antigo Exipto era moi complexa e os exipcios vivían grazas ás inundacións do río Nilo.